Saúdos, benvidos. Mel de Galicia estrea nova imaxe. Con nós temos a presidenta do Consello Regulador da IXP. Benvida, Esther. Hola, grazas. Estreamos nova imaxe, nova etiqueta, moito máis limpa, máis moderna. Pois sí, a ver, levábamos moitos anos, a 40 anos, coa mesma contraetiqueta, ou bueno, se non a mesma, bueno, moi similar. Sí, moi similar, con pouquiños cambios. Entón, bueno, estamos intentando en Mel de Galicia dar o gran salto, porque xa temos venta a nivel nacional e tamén a nivel internacional, pero queremos dar o gran salto e aumentar a comercialización hacia aí. E, ademais, bueno, pois pensábamos que realmente era momento de actualizar esta imaxe, bueno, pois achegala un pouquiño máis á actualidade e, bueno, pois buscamos unha imaxe que realmente seguise mantendo esa tradición, ese longo facer a través dos anos, pero ademais, bueno, pois actualizándola, poñéndoa pois un pouquiño máis limpa, como ti decías, máis minimalista e que ademais, bueno, pois nelo incluímos nese logo pois a abella. E esta abella, ademais, como que está se movendo, está zumbando, ademais co G de Mel de Galicia, bueno, pois tamén queremos facer como un guiño a ese movimento cando estamos botando mel pois na nosa comida ou na nosa taza e demais, e despois tamén pois buscamos ese movimento, é dicir, temos unha longa tradición en Galicia pois desta importancia apícola e demais, pero, bueno, pois tamén queremos ver que tradición, actualidade e futuro, que ten un longo futuro, ademais, esta IXP. O futuro pasa precisamente por esa internacionalización, por ese dar un salto definitivo aos mercados internacionais, cando estamos vendo que son moitísimas as meles, bueno, mal chamado mel que ven de fora. Bueno, o paso ven por o aumento da marca Mel de Galicia a nivel nacional e a nivel internacional. Por que? Bueno, pois porque realmente, bueno, pois Mel de Galicia ten agora mesmo, pois somos a denominación de calidade a nivel de España, incluso da península, que máis colmeas ten, que máis apicultores ten e que máis mel certifica, máis do 50% de mel con denominación de calidade é de Mel de Galicia, pero que gustaríame decir que ainda temos moitísimo máis potencial. E entón, o sector ten que ver así e contra eses meles todos que ti estabas falando, ahora se fala moito do Mercosur, pero tamén temos pois todos os meles pois de China, de Ucrania, que tamén veñen e, bueno, pois non teñen nada que ver a nivel de calidade con Mel de Galicia. Nos non permitimos pasteurización, non se lle pode engadir nada a ese mel, non se permiten a utilización de antibióticos, mantemos o benestar animal, é dicir, non ten nada que ver o que custa producir un kilo de mel aquí en Galicia coas características e as cousas, unha denominación de calidade que ademais pide parámetros máis restrictivos que a norma de calidade de mel a nivel España, xa non só a nivel Europa, sino a nivel España. Entonces, con todo eso, producir aquí un kilo de mel é moi complicado e, ademais, por toda a problemática que hai. Entón, nós o que buscamos tamén é que o sector vexa que, valorizando este produto, bueno, pois nos vai a axudar máis a realmente, estando unidos, pois poder buscar outros mercados e demandar que este produto teña ese posicionamento e teña ese custe e valor engadido. É dicir, buscar que realmente coas empresas máis grandes busquen unha comercialización fora e que, ademais, a través de eso tamén entren apicultores que, bueno, pois ao mellor están vendendo mel a granel e eso realmente pan para hoxe, fan para mañán, que o acollan a IXP e que realmente se lles poida pagar realmente un prezo bo por ese produto. Porque agora mesmo, cantos apicultores e apicultoras poden estar amparados baixo a IXP? En torno a 300 apicultores. Ben é certo que, bueno, tuvemos aí unha baixada de apicultores acollidos porque, bueno, tamén houve unha empresa a que lle houve que retirar a certificación e entonces englobaba tamén moitos apicultores, pero en cambio, por exemplo, o número de envasadoras sí que aumentamos.
xa fai 5 anos para aquí que, bueno, pues, se está aumentando moito e agora mesmo, pois, o número de envasadoras que temos acollidas son 47 e realmente, bueno, pues, desde fai 5 anos hai un aumento dun 35% de envasadoras. Entonces, bueno, pues, estamos nun bo momento e, bueno, pues, eu penso que realmente é o camiño que os apicultores, o sector, se dean conta de que hai que pensar máis como abellas, hai que pensar no ben común, na colmea, en estar unidos e que despois con eso poderemos pedir pois moitas máis cousas. Canto custa producir un quilo de mel? Moito traballo, moita loita, porque ademais hai que darse conta de que cada vez temos máis problemáticas. Reivindicar que temos a varroa, que é un ácaro que lles afecta moito ás colmeas e que ademais, bueno, pois hai a problemática de que cada vez hai menos tratamentos que non sexan efectivos. Temos a vespa velutina, que por desgraza é unha especie invasora e que veu para quedarse. Temos o cambio climático que está afectando moito, unha seca impresionante o ano pasado, no verán, como nunca vimos aquí en Galicia, que foi unha pasada. Ahora levamos moitísimos meses de inverno chovendo seguido. Todo isto nos afecta tamén ás floracións, a como elas tamén, bueno, pois se van desenvolvendo con respecto a todo isto. Temos ainda por riba todas estas meles ou denominados meles que veñen de fora, que ademais ainda por riba do Mercosur ahora sin aranceis, que vai a ser un prezo moitísimo máis baixo, entran moitas veces por portos a 1,20 €, 1,50 € o quilo, é dicir, eso é irrisorio. Entón é difícil competir. Entón, claro, aquí un quilo de mel mínimo tería que estar pagado a 4, 4,50, 5 €, dependendo de cada ano, de cada floración, de moitas cousas, pero mínimo tería que ser eso, porque despois moitas veces tamén nos gusta decir que hai que vivir no rural, pero para vivir no rural hai que poder vivir do rural. É dicir, temos que ter toda esta xente nova que está apostando pola apicultura, polo mel de Galicia, que, bueno, que realmente poidan ter unha renta digna e que poidan estar vivindo no rural con estes prezos, porque despois isto sería venta de mel a granel, pero despois, claro, isto xa se vai a un bote de mel vendido ao consumidor final, onde hai que aportar o bote, a tapa, contraetiqueta, a etiqueta e demais, e o custe da distribución, que tamén é moito, levalo, e ainda por riba, por exemplo, agora que aumenta tanto o prezo do gasoil e demais, pois, bueno, mínimo o que se debería estar vendendo un bote de quilo de mel ao consumidor final debería de ser 10 € e dai para arriba. E se o atopamos máis barato, hai que desconfiar. Pois sí. Ester, como vai afectar, mencionabas o cambio climático, como vai afectar a colleita deste ano a cantidade de chuvia que leva caído? Pois, a ver, a floración da zona de costa, que depende moito do eucalipto, pois xa casi perdemos esta floración, porque non puderon aproveitar toda a floración do eucalipto que houbo. O mellor, pois agora que empece a cambiar un pouco e que recolleran elas, pero realmente eso afectou moito. O bo é que, por exemplo, a zona de interior, bueno, pois parece que toda esta choiva que houbo pois vai a facer agora explosionar a floración e veremos como ven despois o ano, porque tamén o ano pasado parecía que iba a ser así, non choverá tanto, pero bueno, sí que había bastante boas expectativas, pero coa sequía que tivemos despois, claro, isto influiu moito nas zonas de Castiñeiro, sobre todo, castiñeiros que están en insolación, é dicir, que non están embaguadas nin nada, pois nin producían néctar nin tampouco pole, entonces isto todo merma a producción desa floración de castiñeiro. Entonces todo vai dependendo, non é que agora podamos a decir como vai a vir o ano, senón que temos que ir aí aos pouquiños e ver en cada momento o que está afectando e como nos pode afectar a nosa producción. E vemos xa as primeiras trampas de velutina. Pois sí, que este ano tamén se van tarde, porque igual que as abellas, pois están directamente relacionadas coa climatoloxía. Entón, as velutinas, cando normalmente
salen da súa invernada aí a principios de febreiro, mediados de febreiro, pois, bueno, pois agora están despertando, despois de todas estas choivas, de todos estes vendavais que tuvemos e demais, hai que empezar xa a trampear, xa de feito se viron por aí raíñas e demais, e tamén lle recordaría a poboación en xeral que tamén ter ollo nos alpendres, nas nosas casas e demais, para ver se empezamos a ver eses niños primarios que tamén deberíamos de empezar a avisar e recoller, porque é máis doado sacar as raíñas ao principio e tamén estes niños primarios que non despois atopar os niños secundarios que están... Moi complexo. Claro, moi complicado porque se meten polo medio dos árbores que están chos de follas e demais e despois eso é moi complicado de controlar. Na xenda da ISP, eu sei que viaxades un montón porque hai que levar o mel a moitos certámenes, a moitas feiras, a moitos salóns, non? Continúa sendo unha liña a seguir esa. Pois sí, sí. Pois en breve estaremos este mes de marzo en Alimentaria, na Feira Alimentaria en Barcelona, donde ademais vamos a participar coa Consellería do Medio Rural pois en catas comentadas, que tamén vai haber degustación de mel, bueno, pois con outros produtos de calidade daqui de Galicia. Ademais, imos facer un túnel do mel de Galicia, que só lo vamos facendo durante 2 anos, neste caso na Feira de Gourmet o levamos facendo, e en Alimentaria será o primeiro ano, pero, bueno, decir que ademais, do mesmo xeito que en Gourmet, pensamos que vai a ser moi ben acollido, porque aí o que vamos a levar todas as marcas que queran participar, se leva ali como unha exposición onde o consumidor ve que hai distintos colores, olores e sabores de mel de Galicia, que non poden decir me gustou mel ou non me gustou mel, porque realmente hai moitísima variabilidade, salgados, doces, afroitados, e incluso amargos. Entonces, realmente se ven gratamente sorprendidos cando ven esta variabilidade que hai e bueno, pues nos din que temos un produto excelente. E ademais tamén vamos a participar no stand do Ministerio, onde tamén vamos ali a facer presentación da marca nova que temos de mel de Galicia e tamén unha degustación dos distintos meles que temos aquí no territorio. Pois como sempre, un placer falar contigo, que vaya moi ben, seguiremos pendientes de como vai avanzando a campaña deste ano. Moitas grazas a vos por darnos aquí este pequeno espazo e, como sempre, un gusto. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por acompañarnos un día máis.